Sei aloita da disputa pola pesca na sardiña en augas galegas. A sardiña, nós o que queremos é que abra a principio deste mes que ven. Queremos que abra. Hai pouca sardiña para este ano, temos danos 8.000 toneladas, cando o ano pasado botamos 17.000, danos a mitad. Son poucas, pero a flota que queda aquí para traballar necesita peixes para subsistir, para aguantar. Para eso fai falta pois, ter un tope, ainda que sea pequeno, pero que abran para poder pescar. Eso xa é unha. Outra cousa, o que non é normal é que esteamos nunha parada biológica, biológica que é todo Cantábrico Noroeste, é que se estén pescando sardiñas, xa case hai un mes, alá no País Vasco que se estén pescando sardiñas. Gonzalo Pérez, armador de Porto Sig, non entende que as paradas non sexan iguais para todos e que se está recuperando o mar, as condicións deberían ser as mesmas para todos os barcos, polo menos no que España se refire, xa que os pesqueiros que ían a Francia podían traer sardiñas sendo augas francesas e autoridade de outro país. Que se iba a pescar a Francia, eso é un peixe que Francia deixaba pescar no seu día, pois podías ir a pescar. Pero que se pesque en España, cando estamos nunha parada biológica, eso non pode ser. Non pode ser. E o que non sei é como non se está mirando eso. Os barcos poden ir para pescar outras especies. Cais peixes finos, un robalos, ou unhas doradas, ou pois sargos, non? Que se poden ir a pescar. Pero a sardiña tiña que ser intocable para todos. Hasta que se abrira. E depois ali hai outro problema. Ali cando se empeza a pescar sardiña, non sendo na zona española, cando abra ahora, que se botan os topes iguales. Pero cando se trae de Francia, os barcos pescan a que queren. 3 ou 4.000 caixas diarias de peixe, 2.000, pescan a que queren. Ali non hai control ningún. Outra das loitas que reivindica o armador é o reparto das cotas entre os barcos, o que para el segue sen ser xusto e equitativo. E ora aquí, cando se empeza o mar, vai haber un tope para barcos grandes e un tope para barcos pequenos. Eso xa había que empezar a eliminar total, porque ou se reparten as sardiñas, se reparten que se debían de repartir para cada un coller cando abra a veda, cada un podela escoller cando lle sala da jana, ou cando poda, ou cando queira, cando teña un bo precio. O que non é normal é que dunha bolsa, esta é unha bolsa común, é un tac, e o barco grande sempre vai coller máis co pequeno. Ten aparellos máis grandes, ten barcos máis grandes, os temporales non lle afectan tanto, e todo canto hai. O sea que, ora, menos tac, o peixe logo se acaba. En definitiva, o mar débese recuperar máis tendo en conta os traballadores e con pautas que sexan igual para todos os pesqueiros da flota española. En canto á campaña da sardiña, polo momento a preocupación existe, mais seguen á espera.